Unha vez ao ano, dende tempos inmemoriais, cabalgando dende o afastado oriente, os reis magos chegan até aquí para compartir con vós un momento de ledicia e ilusión. E así, unha vez chegada a noite, deixar en cada fogar a maxia da noite de reis. Como non podía ser menos, e a pesar da choiva, subimos á cima do Monte Faro para acompañalo durante a súa baixada polo noso municipio. Ollade como foi a súa fermosa chegada. Benvidos ao Concello de Rodeiro. Benvidos, Melchor, Gaspar e Baltasar, aquí ao Concello de Rodeiro neste día de ilusión, donde, sobre todo, a nosa cativada está esperando que lle traerades eses agasallos, aqueles que se portaron ben, sobre todo, que son unha gran maioría, e aqueles que non se portaron tan ben, bueno, pois algo deixarlles hoxe a noite nas súas casas. Agradecemos tamén que vos ateñades a brindar un produto estrela do noso Concello, que é o leite, así como tamén vistes nesta baixada dende a cima do faro, pasando polas carreteras do interior do Val de Camba, pois o noso ganado. Tamén temos outros produtos a destacar, como pode ser o noso pan, a nosa hostelería, a gastronomía, pois tamén hai a nosa carne e, sobre todo, grandes produtores do mellor leite de calidade que hai no mundo. Así que, un brindis por Rodeiro, por as nosas producións agroalimentarias e por a ilusión que traedes ao Concello de Rodeiro no día de hoxe.